Un club ciclista de Moaña, que é unha escola de 80 rapaces que adestran na área recreativa de Chans, en Bueu, cando se formou hai 2 anos, obtivo o compromiso do Concello de encargarse do mantemento, xa que levaba tempo abandonada. Despois de todo ese tempo, non cumpriron o compromiso e, malia as constantes reclamacións, o lugar está cada vez máis deteriorado. Denuncian que adestran en condicións insalubres. Amadeo chega á área recreativa de Chans, en Bueu, onde adestran os 80 rapaces do club ciclista THC Bike para contarnos en que condicións o fan. Fai 15 días había aquí unha pila de rodas de algún taller que levou aquí que non ten sentido, porque é máis difícil traer aquí a basura que leválo ao punto limpio. Lixo a entrada dunha área recreativa que leva abandonada moito tempo e que, cando o club solicitou permiso para adestrar, hai 2 anos, obtivo o compromiso do Concello de que se encargarían da limpeza e o mantemento. Pero 2 anos despois, a deterioración e a maleza demostran que nada diso se fixo. O bar que se montou aquí na época que, digamos, máis dourada de área de Chans, onde se viñan a facer moitos cumpleanos, e servíase aquí os cafés e os refrescos. O perigo desto é que está aberto, pode entrar calquera aí, incluso os rapaces, e pode virse abaixo en calquer momento. La palabra es abandono, no podemos decir otra cosa, y por base, o sea, ya te digo que la parte que nosotros podemos la intentamos mantener lo más limpio posible, pero nosotros no somos capaces de abarcar todo. Los vestuarios, donde os rapaces cambian de roupa para terminar su actividad, como vedes están totalmente abandonados, porque os utilizamos para que puedan cambiarse en inverno e marchar nos coches secos. As duchas están todas abandonadas, non teñen ni cables, nin tubos conectados. A zona do váter non dispón de agua nin de cisterna. O lugar é propiedade da Mancomunidade de Cela, que lle lo cedeu para adestrar e que os informou de que, segundo un convenio asinado co Concello hai 20 anos, estes son os encargados do mantemento. Por iso, neste sentido, a petición é clara. Adestrando en condicións insalubres, non temos agua, non temos luz, as portas están todas reventadas, incluso con cousas cortantes con risco para os rapaces. Pedimos diñeiro, non pedimos cartos para o club, o que pedimos é que se adecenten as instalacións, que se o día de mañá nos deixamos a escola ou desaparecemos, o que nos deron, o que aportaron vai quedarse aí. Portas, luz, auga, sinalización, unhas condicións mínimas para poder adestrar con seguridade e, á vez, poñer en valor unha área de natureza pública. Consultada a situación co Concello, trasládanos que de aquí ao verán levarán a cabo as actuacións que demanda o club.